Concello de Ribeira de Piquín conta con 500 habitantes dispersos en máis de 70 km². Dende fai décadas levamos descendendo a poboación. O despoboamento é algo que nos afecta a todos os concellos do interior da provincia de Lugo. Igual que a outros concellos, temos dificultade para que as iniciativas privadas se asenten no noso territorio. Eso lévanos a sacar adiante a Fundación Municipal Terreo, ca finalidade de poñer en funcionamento proxectos que estaban abandonados por diferentes casuísticas fundamentados en tres eixos: na acuicultura, na gandería e na agricultura, que son os tres referentes que dende sempre tuvo o noso concello. Dende o meu punto de vista é imprescindible que a Administración interceda en proxectos de actividade económica, sobre todo naqueles concellos máis pequenos, máis despobados, pola falta de iniciativa privada que en moitos casos ten costes tanto burocráticos como económicos que fan inviables as propostas. Eso nos leva a ter que sacar adiante iniciativas que teñan unha finalidade económica para promover a xeración de emprego e o asentamento de actividade no noso territorio. Na piscifactoría temos en torno a... cerramos o ano pasado con máis de 20 toneladas de produción, principalmente troita pequena de en torno a 50 gramos. Actualmente iniciámonos tamén na produción de troita salmonada. Eso está sendo o motor económico de outros proxectos da parte agropecuaria, como poden ser os kibis, a parte de horta ou de porco celta, e tamén un volcado en servizos á poboación. Aquí estamos proxectando un polígono agroforestal de iniciativa privada de 18 hectáreas. Como os polígonos agroforestales o proceso de tramitación é relativamente lento, o que fixemos foi tramitar o aluguer directo dende a Fundación Terreo de zonas concretas. Actualmente, ademais de cultivos de froita, tamén temos cultivo de horta, concretamente fava, variedade galaica, a mesma que a fava de Lourençá, e tamén brasicáceas, concretamente brócoli e coliflor. A maioría dos veciños, dos propietarios das parcelas sobre as que estamos traballando son antigos agricultores, entón eu considero que eles ven con bos ollos volver a poñer en produción esas terras que para eles foron o seu modo de vida. Facémolo en zonas que temos identificados como de alta produción, á beira do río e próximas a núcleos de vivenda, tratando iso de reducir a biomasa combustible que habría fronte a un posible incendio.